aprobada la ley y designado sucesor en la jefatura del Estado, título del rey, para en su día, el príncipe don Juan Carlos de Borbón y Borbón. Efectivamente, o rei Juan Carlos recibiu todos os poderes inmensos que tiña o ditador Franco, porque eran poderes de guerra. Y creemos que no es el momento de levantar ni bustos ni de cambiar nombres, porque además siempre que se ampara estas cuestiones se habla de la simbología. Si, bo día, dende o BNG vamos a proponerlles que fagamos un exercicio que é imaginar por un momento seguinte. Imaginemos que un alcalde ou alcaldesa, que un presidente ou unha presidenta dunha comunidade autónoma, que un ministro ou que unha ministra, se visen envoltos nunha trama de corrupción institucional en favor do seu xenro, se desprazasen con fondos públicos a matar elefantes a África, ou que a Fiscalía os estivese a investigar por indicios clamorosos de delitos graves de branqueo de capitais, cobro de comisións e fraude fiscal, cobro de comisións de réximes totalitarios, ademais como é o caso da Arabia Saudita. Que dirían os diferentes grupos políticos desta corporación? Que diríamos as diferentes forzas políticas? Eu estou certo, no BNG estemos certos, de que habería un contundente reproche a estes comportamentos corruptos e inmorais. E o BNG entendemos que ese reproche é ainda máis necesario cando este tipo de comportamentos envolven nada menos que a persoa que ostentou a xefatura de Estado de 1977 a 2014. Non só entende o Bloque, así o entenden unha maioría clara das viguesas e dos vigueses que o pasado 18 de marzo, en pleno confinamento, protagonizaron unha cazolada impresionante trasladando indignación diante das informacións que apuntaban a este tipo de comportamentos e estes presuntos delitos por parte do rei emérito. Por iso, unha recente proxección demoscópica recolle que até preto de 6 de cada 10 viguesas e vigueses acreditamos en que é o pertinente retirar os retratos públicos as honras ao rei emérito. Si xa é injustificável en pleno século XXI unha forma de Estado anacrónica como a monarquía onde a xefatura de Estado se otorga por razón de sangue, por razón de nacemento, é ainda máis inaceptável nesta altura histórica que a esa condición se lle engada o privilexio da impunidade. E é por iso que o Bloque Nacionalista Galego con esta moción queremos propoñer que se proceda a retirar o busto do rei emérito Juan Carlos I do acceso principal da Casa Consistorial do Concello de Vigo, que se retiren tamén todos os retratos del que puidesen continuar presentes e exhibidos en dependencias municipais e que se inicie o proceso por parte do goberno municipal para o cambio do nome da Praza do Rei que foi elixido precisamente en honra a este monarca. Trátase, polo tanto, de estar á altura do nivel de exixencia democrática e de exemplaridade que, dende logo, a cidadanía hoxe mandata de maneira absolutamente clara. Trátase, polo tanto, dunha acción simbólica pero con un profundo significado e temos que enviar a mensaxe de que non por ser monarca, non por ser xefe de Estado, non por ocupar ningún nivel institucional se ten carta branca nin se ten dereito a pisotear para practicar determinados comportamentos, en algúns casos presuntamente delictivos e noutros, dende logo, absolutamente reprocháveis. Obrigado.